O libro, máis ben, a temática principal é o papel das mulleres labregas. O que vos dicía antes, non é por sacarlle mérito ao papel dos nosos compañeiros homes. Viñamos aquí hasta Sencrovas, no marco da festa do Sindicato Labrego Galego da Comarca de Ordes. Dentro desa actividade deuse tamén a presentación do libro que escribiu Tareixa Ledo, que reflexa un pouco o que é o traballo das mulleres do Sindicato Labrego Galego, as loitas das mulleres en xeral, tamén das mulleres das Sencrovas, e que, para min, desde logo, é moi importante este encontro xe aquí, poder compartir con outras mulleres que foron protagonistas e siguen sendo dunha loita moi importante no seu día, siguen sendo hoxe tamén contra os impactos desta central e tamén no día a día por sobrevivir como mulleres e como labregas. Cada vez máis nos medios de comunicación non só aparece Lidia como antes, ou Carmen, que é agora a nova secretaria xeral, sino outras mulleres do sindicato, outras mulleres que teñen tamén responsabilidades. É importante que nos contemos, que vos contedes nas vosas casas, os vosos fillos e fillas, os vosos netos e netas, toda esa historia que sucedeu aquí. E é importante no sindicato tamén que nos vayamos contando toda esta nosa historia para comprender mellor e termos forzas para seguir loitando, e que aí aparezan nomes de mulleres, que non señamos as eternas secundarias ou as eternas esquecidas ou as eternas invisibilizadas. Seguramente porque os compañeiros, os homes deste sindicato, polo menos desta organización, eu creo que tamén fomos facendo un percorrido xuntas e xuntos, que non foi algo de exclusión, de ter como referente e como líder e como muller e como frente a unha muller como Lidia, e unha muller como Lidia que vai facendo precisamente ese camiño de líder entrañable co que vos explicou xa a Tareixa, do que eso significa, de esa líder que non é unha cuestión de xefa, de imposición, sino de esa líder precisamente que comparte, que fai andar un camiño de maneira horizontal e non vertical, porque eu sei, porque eu represento, porque eu digo, porque eu tal. Na medida en que nos vamos recoñecendo e valorando, nesa mesma medida podemos recoñecer e valorar a outras persoas, a outras mulleres. O chegar aquí, a pesares de toda esta destrucción que pretenderon, eu xa sabía de entrada, porque o sei, que nestes sitios pequenos, aparentemente irrelevantes, sempre hai moita máis vida do que pensamos, do que algunha xente pensa, porque eu xa che digo que por experiencia vital sei que me vou a topar con vida. Entón, por exemplo, cando estaban todas estas mulleres cantando xuntas, tocando a pandereta con tanta forza, con tanto saber acumulado de xeracións, decía, isto non o destruíron, isto está aí, e claro, había ademais estes pequeniños, esta pequeniña aí, coa súa pandereta, tocando, aprendendo, mirando, e hai futuro. Hoxe, para min era especial por varios motivos. Primeiro, porque eu teño traballado na comarca de Ordes co sindicato labrego, e entón todo isto das romerías por un mundo rural vivo foron da época en que nos iniciamos un pouquiño todo isto. Entón, o que vos contaba antes na presentación, como que o sinto parte de min mesma, parte dun traballo que xa viñamos facendo na comarca con afiliados e afiliadas. O feito de poder estar nas Sencrovas, eu creo que é un sitio especial, porque aquí houve unha das loitas máis importantes de Galiza dos primeiros anos da democracia. Entón, poder estar coas persoas, con homes e mulleres que protagonizaron esta loita, a min encheume de emoción e, de feito, emocioneime no momento mesmo da presentación. Moitas cousas que xa non acorda. Están aquí dentro e non... Non queren salir.
Foi moi triste, moito. Eu cada vez que o recordo non podo falar. Porque había que se levantar moi cedo, ainda era noite, e xa se había que levantar e ir para o monte, andando con sachos e fouces e arrillos. E moita xente da edad que non podía andar, a máis subíase a costa rapidamente para enfrentarse a los non podo falar, para enfrentarse aos do Gorro que viñan con pistolas e fusiles contra nós. Esa connotación de ser un espazo de loita do pobo e tamén, como se escoita agora, de festa do pobo, non? O presentar un traballo de tesina na universidade, non? Nun máster de estudios de xénero. Entón, no momento de ter que decidir un pouquiño o tema a partir do cal iba a traballar, pois pareceume casi evidente que a posibilidade de que pudera ser en torno á figura de Lidia, do seu liderado, e a través delas das mulleres labregas, non? Que foron grandes invisibilizadas. Pois eu fun descubrindo aí unha forza e un poderío impresionante nas mulleres labregas, unha sabiduría para a vida, para as cousas da vida, para o crecer a vida, alimentar a vida, cuidar da vida. E necesitamos volver a mirar o mundo da aldea, volver a mirar as xentes da aldea, volver a mirar o que temos nós mesmos, cada un e cada unha de nós, o que temos de terra, para entroncar aí e que por aí hai claves importantes, como comentaba aí un pouquiño, para ir configurando, construindo sociedades máis humanas, máis sostibles, non? Como nos gusta agora utilizar esa palabra cara ao adiante, non? Neste momento de tanta crisis na que parece que o neoliberalismo está copando pois toda a vida e parece que está marcando pauta económica en detrimento da xente que estamos querendo vivir na sociedade. Eu creo que os camiños para ir buscando alternativas deso están en remirar de forma nova esas maneiras de vincularnos, de relación coa terra, non? A relación coa terra que non seña unha relación de explotar a terra, de ter unha explotación, como se utiliza agora o término, sino de cuidado da terra, de relación en equidade, de eu saco algo da terra, pero tamén lle dou algo á terra. Vida conxuntamente, a terra é máis eu. E para min as mulleres, neste contexto que estou dicindo, son aínda máis claves porque neses mundos das mulleres introduciuse moito menos o capitalismo, o neoliberalismo. As mulleres en xeral teñen outra relación coa terra, cos produtos da terra, entenden moito máis o que pode ser a soberanía alimentaria, o que é traballar para alimentar a familia. Non é a clave de traballar a terra para sacar plusvalía, para sacar beneficio, sin máis. As mulleres labregas, en concreto, están empezando a ter e van ter, eu creo, un papel fundamental a hora de construir alternativa social, aquí e noutros sitios do mundo.
mira a ver se xa non se premia xa.